Bueno, imos comezar a facer o desafío número 12. O que che pide é que o robot comece parado. E ao detectar que se activa o sensor de choque de caseiro que está no porto número 4, que comece a andar cara adiante ao 50% da súa potencia ilimitadamente. Despois que se cando se active o sensor de choque frontal que está no porto número 1, o robot xire durante e avance cara atrás durante unha das súas rotacións ao 30% da súa potencia. Si neste momento o sensor de choque traseiro que está no porto 4 está activado, está pulsado, acaba o programa e metemos aquí un stop. Si non está, o que foi o robot é xirar cara a dereita ao 50% da súa potencia durante 3 rotacións das rodas. Vou poñer aquí que xire cara a dereita e despois segue andando ilimitadamente. Vamos a meter aquí ao 50% da súa potencia tamén. Sí. E xa está finalizado o reto número 12. Vou darlle o botón traseiro. O robot comeza a andar. O de diante vai para atrás e ao estar pulsado de atrás para. Volvemos a iniciar, empeza a andar, ao dar que este para e aí volve para atrás, ao non estar pulsado gira e anda ilimitadamente.